Os veciños de Boiro xa dispoñen dun novo espazo de estacionamento na zona do Saltiño, a carón do centro de saúde. Trátase dunha parcela con capacidade para uns 40 vehículos. Estamos aquí na zona do Saltiño, moi preto, aquí xusto enfrente temos o centro de saúde e, vimos agora de abrir un novo parking para facilitar o estacionamento a todos os vehículos e, sobre todo, os usuarios que veñen a diario aquí ao centro de saúde. Estamos falando dunha zona onde si realmente temos problemas de estacionamento polo volumen de usuarios que ten o propio centro de saúde. Con este xa son varios os espazos habilitados para aparcar en distintas zonas do centro urbano, a través de acordos cos propietarios das parcelas para o seu alugueiro. Fai un mes e medio estábamos abrindo tamén o parking da Plaza da Mancomunidade e agora acabamos de abrir este parking que para nós é estratégico. O que estamos facendo é chegando a acordos cos propietarios daquelas fincas que creemos que son puntos estratégicos, fincas que non están dándolle ningún tipo de uso, e estamos chegando a acordos cos propietarios e destinalos pois a zonas de aparcamiento, non? Seguiremos e xa estamos traballando en outras zonas e sobre todo en aquelas zonas pois onde realmente se necesita, porque o detectamos ou ben porque son os veciños os que nos piden pois habilitar máis zonas de aparcamiento. Ademais do acondicionamento do aparcadoiro, procedeuse tamén á reordenación das prazas de estacionamento nas rúas adxacentes.